Melchor, Gaspar e Baltasar adiantaron a hora nos seus reloxos para levar a maxia da noite de Reis ao Ula. Chegaron escoltados pola Cohors Lucensis. Tenemos muchos regalos aí para regalar aos niños que comportaron bien. Os nenos hospitalizados recibiron o agarimo dos magos de Oriente nas súas habitacións. Un rompecabezas. Mira, ¿y te gusta el regalo que te han hecho? Sí, es un buen niño. La jornada de Reyes se vive bien, rodeada de niños que transmiten muchísima ilusión, aunque están ingresados con sus patologías, pero nos transmiten a todos mucha ilusión, mucha alegría. Logo de entregar os seus agasallos a maiores e pequenos, deixaron o hospital para desfilar polas rúas de Lugo subidos nas súas carrozas. Melchor, Gaspar y Baltasar. Me saludó Gaspar con la mano. A comitiva real partía do Parque da Milagrosa. Unicornios e robots luminosos acompañan este ano os Reis Magos e os seus paxes. Voy acompañando a Baltasar. O son da música inicia o traxecto que os levará até a Praza Maior. A expectación medra nas rúas. Falta moi pouco para que as súas majestades pasen por diante. Estoy esperando a los Reyes Magos. Pedí un maletín de las Gorgus y un prismático para ver figuras. Ante o Concello, os tres Reis Magos son recibidos pola alcaldesa e varios dos concelleiros da cidade, que tamén fixeron as súas peticións. Eu o que pido para toda a cidade de Lugo, para todos os lucenses, é un moi bo ano, que sexa un ano de felicidade, de traballo, sobre todo de saúde, e que sexa un ano que Lugo siga transformándose, que é o que necesitamos todos os lucenses. Saudaron os rapaces e as súas familias na praza e tamén dende o balcón da Casa do Concello. Sabemos que se portaron moi ben durante todo o ano, entón que temos un montón de agasallos, temos moito traballo pola noite. No interior, os reis falaron cos nenos. Primero me preguntó cuántos años tenía, si había sido buena, si había pedido muchos regalos y si había probado todo. Todo sí. Me hizo mucha ilusión hablar con el rey. A maioría sabe o que quere. Le pidió la muñeca a los reyes. Aínda que non todos. Le dije que no pedí nada porque no sé qué pedirle. Como son los Reyes Magos, pues saben lo que queremos, entonces ya saben lo que vamos a querer y ya nos lo traen. En todos os fogares agardalles máis dunha sorpresa. Un pouco de roscón, leite aos camellos, zanahorias e agua. Le voy a dejar vino e galletas. Para os camellos, auga. Agora só queda esperar que ao despertar os soños se fagan realidade. Un gran saúdo tamén a todos